distraite con nosos talentos. E Anxo Guerra, boa noite. Boa noite, señor director. E Farruco, boa noite. Boa noite. Que acabo de ver a un alumno especial. Especial temos bueno, hoxe. como todos son sempre. Laura Añón, boa noite. Noites. Sabela e Lauren, que debe de ser irmão de Laura, O que ¿no? queda Laura e de... Laura. Sí, primos, Sí, irmás. sí, claro que sí, algo... Nótase ben, No. Pensé que era otra. Bueno, moi Perdone. ben. Oye, temos aquí un agasallo especial. Que isto nos trouxo o Anxo. Que a nos estas cousas tócanos moito o corazón, Trixa. Pois sí, porque Queres temos... que xo sosteña, No, é para manter a sorpresa. Vale. Porque se queres agarrar el podes. Porque queremos enviar con isto tan fermoso que nos fixeron no Instituto Sánchez Cantón. Queremos enviar un bico enorme por este agasallo do Entroido que fixeron o Circo do Lugar. Que bonito. Que hai, no Ies Cantón temos moito enchufe, nós, Temos moito enchufe. Mira, porque se tes aquí enchufe que ata te dibixaron por aquí, nunha esquiniña. O mestre Anxo Guerra traballou ali, traballou. Ainda estiven Antonte con eles. Ves. E podolle decir, triste, señor director, que son os nenos e unhas nenas alegres, divertidos, traballadores, orgullosos dos seus avós. Hai que ver. Dá gusto velos. Que maravilla. Así nos gusta. Esta mocidade magnífica que temos en Galicia, Fixeron no festival que fixeron no Sánchez Cantón. Sí. Dentro do quixeron ter un detalle co lugar e por eso fixeron isto tan bonito que ademais me deron a min de agasallo. Moitísimos bicos, por facérnolo e ademais o depositario aí queda o profesor Anxo Guerra. Oye, temos unha foto de un amigo que vamos a felicitar, que cumpre 100 anos. Atención á foto porque a mí pareceme maravillosa. Como se chama este home? Pois chamase Mira. Gervasio de Calo, Teo, que fixo estes días 100 anos. Foi o fundador da banda de música de Calo e Teo. Está así de guapo. Gervasio, Parabéns. Gervasio. Preciosa foto, aí está co seu fliscornio. 100 aniños e de hoxe nun ano Gervasio de novo aquí. E atención porque tamén felicitamos a unha compañeira neste caso. Ese xa che dixo a ti. Marga, moitos bicos, 60 anos que parece que eso, guapa. non é posible que teña 60. Eu creo que equivocouse. Teñen que ser 6. A que non é, Lauren? Está con Wanda, que iso. Bueno, Vico, Anxo, estamos preparados para unha clase a min parece de preciosa de hoxe. A ver, porque estivemos esperando que chovera. Timos no clavo, Empezou a chover, e decimos falar de choiva. Bueno, verán, Eu che iba a preguntar, eu se era dicho iba a clase por... Sí. xa verán vostedes. A mí gustoume moito do chubasco. Despois explicas Bueno, o pois chubasco. a ver. Churrasco tamén me gusta No, a mí, no, chubasco. No, pero que xa verás que explicación tengo do chubasco que está moi ben. Tenín churrasco. Vámonos. Que un churrasco Vamos a bailar un momento, ¿no? Para Muy empezar bien. la clase. Vamos preparando os alumnos. o polvo. Fuerte aplauso, son. Bueno, sentámonos, a ver. Veña. Vamos coa clase. Anxo, profe. Pois Hoxe vamos a falar de algo como é as palabras da choiva, pero múltiples. moitas, porque na páxina web o galego.eu que temos Vitoria máis eu, Un saúdo para a Victoria. temos recollidas como unhas 106 palabras pa choiva. Pero non é que chova de 106 formas diferentes, non. Están repetidas, por exemplo, para esa choiva fina e suave temos case 50. Debe ser que acontece moito iso. E tamén temos frases feitas e temos refráns, porque o chover tamén é unha filosofía. Nunca choveu que non escampara. Por min que chova, deixa que chova. Ou di o Xosé Manuel das Casetas, chove despois de chover. Pero que chove tanto que as nosas palabras da chuvia tamén as exportamos e as prestamos ao castelán. Eso foi o que me Por chamou moita exemplo, atención e nunca o reparado. castelán chubasco veu do galego portugués, que senón sería lluviasco. Lluviasco. E a chubasco. Nunca Eso non caéramos é... eso. No, eu E se tampouco. van E escoitas o de chubasco en toda España, Claro. ao dicionario Patrimonio da da Real Humanidade. Academia Española tamén atoparán orballo, que é outra palabra nosa, e que nós utilizamos en dous sentidos, tanto cando chove así finamente, como esa humidade que hai a mañá. E de orballo ven de sorballar, que é sacar a humidade. Pero hai algún sitio que de sorballar din que é iso cando se toma esa copiña de auga ardenta mañá cedo. Desorballa o corpo. Vamos a desorballar. Fai estremecer. Xa sei a que se refiere. Moi ben. No, Vamos logo entón Veña. unhas pouquiñas Oiga, palabras sí, con veña, este vamos alá. maravilloso alumnado que teño hoxe. Por que E imos empezamos? empezar, como sempre, polo doutor. Pero antes quería felicitalo, doutor, porque estou observando que está aprendendo moito galego. Estou a mellorar en moitamente. Xa De ni verdade. moito menos o de amigo miño. Estou no facendo bon, Afloxanche o cinturón, Estou Laura. mellorando, mellorando moito, É que as linguas
doutor, as linguas aprendense falando. É que eu vexo despois o lugar en Majadahonda, que son ali, traballo nun hospital, non? Nunha unidade hospitalaria. E vexo, a verdade é que moi ben, moi ben. Moi ben, Notase pois, que practica. Eu hasta lle digo a xente... Pois a ver que non nos sabe vayan que non poñendo escampara, a primeira palabra para o doutor. A ver que palabra vai ser, eu penso que fácil. A ver se que acertamos. temos hoxe. Mire, decembrar. Decembrar pode ser chover forte e seguido ou pode ser xear e moito frío. Calquera das cousas, A ver, Lauri, que lle parece a Que vostede? che parece a ti que é de sembrar? Esta sí que me acollou, non a... Esta sí que non é... É o 50%, vou dicir a do frío, A do frío, home, en decembro fai frío, sí, pero Por eso, realmente é chover forte e seguido. Mira ti, de sembrar, é iso. Decembrar, porque o clima que antes do cambio climático era típico daqui, chove moito todo o día, un día escuro. Por eso decembrar é chover moito a seguido, porque aquí chove moito. Decía Álvaro Cunqueiro que Galicia era o país dos 1000 ríos. Parece unos moitos e quedouse curto, porque segundo nos diario, entre ríos e regatos, andamos polos 10.000. 10.000. 10.000. E chove moito tamén na nosa literatura, empezando por Rosalía de Castro. de Castro Hai que Como Anxo, chove miudiño, como miudiño chove. Pola banda de Laíño, pola banda de chove. Xa A ver, sabes como sabes. profe, consuela un minuto aí a... Que lle choven os ollos a Laure. A ver, era difícil de sembrar e moi complicado. Que me levou o horto, Que non pasa levoume o nada. horto. Non pasa nada. Levoume o horto e co de Tranquiliza. sembrar. Pois mire, a ver, escoite máis da literatura, a ver se lle vai pasando. Pois do Porque misillón mire, non logo estaba veu Castelao, e Castelao deixou aquela frase para a historia de mexan por nós e temos que decir Que chove. que chove. Sí, señor. ¿ves? E logo veu tamén Federico García Lorca, que era de Granada, e veu a Galicia, e falou en galego, escribiu en galego. Chove en Santiago, meu doce amor. Que bonito poema. Díaz Castro, para decir que o tempo pasa moi lentamente, decía, aran os bois e chove. E o poeta do Caurelo, Xío Novoneira, dixo, chove Perdón, para que o temos aquí un soñe. ataque de risa. Moi lindo, sí, sí. E chove Está tanto contagiando todo. que o escritor Miguel Anxo Alonso Diz escribiu un libro no que fai un chamamento para que non abandonemos a nosa lingua e titulouno O País da Choiva, pero tamén podía decir o País da Chuvia, porque segundo a Real Academia Galega, tanto choiva como a chuvia son exactamente igual de correctos. Bueno, pues mira, eso tamén. E aínda Eso tamén está ben. Mira, E outra cosa aínda hai que- sitios que din chuva, chuva como o portugués, que o portugués o paraugas chamanlle guarda-chuvas. Bueno, ben. xa está máis calmado o Sí, alumno. sí. Bueno, veña, tranquilo. Ben, pois tranquilo. agora entón Tranquilo. podemos pasar con Despisteime. a nosa querida Sabela, que A xa ver. leva moitas clases. Poderemos lle chamar xa Sabeliña? Tío, Pois a ver, que palabra nos toca hoxe a Sabeliña? a ver, Vai ser máis fácil aínda. Ainda que ese cadro non lle soa moito. Que será froallo? Pois dúas cousas moi diferentes. Chuvia forte e con vento ou chuvia miúda e pouco intensa como o orballo. Complicado esto. No, Eu A ver por diría- onde vai. a ver. A mí soame un pouco como de cala a boca, tío. Como de poallo, que como a néboa esta miúda, pois vou dicir chuvia miúda e pouco intensa, así como... Pois razoa moi ben. Razoa moi ben. Moi ben, Sabela, moi ben. Unha das moitas palabras que temos para iso. A ver, escoitamos agora a explicación Como do por profe. exemplo mexaparvos, que é o contrario do que é un trebón, ou o que decimos en Trasar un torbón, ou o que decín na Cervela din un ballón, que é un golpe de auga forte e que dura bastante tempo. Non, que dura pouco tempo. Cando chove así a golpes dice chove aos torbós ou chove aos trebós. Mesmo existe a frase de imos lle botar un torbón. Que será eso? Pois para o biorteiro de Trasar é vamos lle tomar algo. E de paso que lle tomamos algo podemos mirar o tempo pois no gaiteiro de Lugo, no Mentireiro antes Verdadeiro, era iso que sempre. o Zaragozano, que traían o tempo así por meses, máis ou menos sempre iban acertando algo. O señor José gustaballe moito. O señor José estivera na guerra de África, lembro eu. E cando a filla mercou unha televisión para a cociña, papá, veña ver a televisión que falan do tempo, que iso gusta a usted. Sentouse o señor José e cando escoitou,
lluvias en el norte de África. Yo, bueno, carallo, bueno, aí estuve eu e non chove nunca, tapa ratá María Manuela. E o señor José deulle a volta á cadeira e desde aquel día hasta que morreu sentou sempre de cu para a televisión. Non cría Non nada da creo televisión. xa nada máis. É unha atrapallada todo. E poderíamos logo ir Veña, máis... outra pregunta. Outra vez temos aquí a Laura do nome bonito. Ademais é un nome para min moi querido, porque a miña nora tamén é Laura, como a vostede. Boa E xente. sabe que Laura ven do latín e significa coroa de loureiro. Sí, coroada de Un Loureiro. nome moi bonito. A ver se palabra bonita lle sai verlo, tamén a vostede. a ver. A ver, Laura. Lauren tamén, Lauren Ven tamén de hai Laura. unha cidade italiana, anda por aí. Que será un chove na veiga? Chove na veiga. Ui, Alguén que bota cuspe ao falar Vale, por Deus. ou alguén que non sabe o que di? Ese en chove na veiga. Eu Bueno, non sei. penso que E máis ben pode a ser? segunda, será? Pois realmente é o mesmo que se di, ese sulfata. O que Sí. sulfata é o que É a bota... primeira. Claro. É a É o, primeira. é o que bota cuspe cando fala. Sí. O meu querido cura don Casimiro, que falei aquí moitas veces del, Sí. levábase mal co sacristán e decía que era un chove na veiga. E un día chegaronlle uns homes ali da parroquia e dixeron: señor cura, temos aquí estes cartos que recaudamos porque como está todo seco e non chove, a ver se dixera unhas misas e tuvera unhas regativas. E dixolles el: ai, que ben facedes, mirade os cartos, xa mos deixades para que non andedes pasando o traballo de andar con eles por aí. Pero o que é as misas e as rogativas vou agardar hasta que veña o aire de baixo, o aire sur e nubes negras, porque dá máis resultado. E, de feito, tamén vos podía invitar a unhas copiñas de licor café, pero a veces traer os estómagos baleiros é igual vos sentan mal, así que ide con Dios. Claro. Aí está. E deixo non máis. Despachado. E vexo, Bueno, quédanos un alumno, non? Por preguntar. Quédanos hoxe un alumno especial que temos aquí. Eu, cando vin que estaba, lembroume a un home que hai 90 anos se fixo famoso en Galicia, que era o vello dos contos, Xosé Mosquera, que contaba contos na radio, impresionante. E logo despois veu outro mestre dos contos, que era o Xestal, e hoxe temos aquí o continuador de todos eles, Farruco, do que todos aprendemos moito. Carlos Díaz os estar o que lle debemos os de Luar o apaga o candil. Foi el que nos Foi el ensinou que a nos nos. trouxo. Sí. Un recordo. Pois a ver que para palabra don Xosé especial tamén. nos A ver, trae Farruco. hoxe para Antes Farruco. quero facerche unha pregunta sobre a choiva. Pode ser un día de calor de 40 grados. E logo a min porque me dicían: "O Farruco chovelle de carallo". Como se entende? Como se entende? Pois voulle explicar agora. Deixamos a palabra porque lle vou decir o de chover. A ver que palabra nos toca. A ver, Farruco, mira para aí. Xistra. Que choiva ou Chova ou neve con vento frío, choiva miúda e pouco intensa. Cal crees Non, que... choiva ou neve con vento frío. Así Moi ben, xa sabía eu que ele iba a Sí. atinar. Claro que sí. non sabía. Porque hai... Viaxeste pola serra do Xistral. Está caendo unha xistra. Claro, hai palabras, hai frases como dixen, é unha moi parecida ao que vostede me decía cando se di de alguén que lle chove na cabeza ou que lle chove no fallado, é que está un pouquiño... Pois logo teñen razón. Que está ainda un sea pouquiño 40 por... grados. O chover tamén nos sirve para a retranca, na que temos aquí un catedrático, Sí, tal cual. catedrático da retranca. Por exemplo, está un día deses que cae auga a caldeiros. Entra o paisano no bar, entra todo mollado, co paraugas, e di: non sei se non choverá. Está o taberneiro así mordendo nos carbadentes e dille: non xa ser cousa d'auga, Antoñito. Un alumno meu sei que intentou facer en Londres esta broma e dixo que case lle fixeran un Brexit. E dixo: e aínda que non lle dixen aquelo de manda chover na Habana, porque non o dei traducido ao inglés. E tamén me contou que no pobo do seu avó, creo que se chamaba Outeiro ou así, o tempo rexíase polo aparato de Don Pepito. Explícame. Don Pepito era o médico e comprou un barómetro. Saben que no barómetro, cando a agulla da presión atmosférica baixa, chove. E cando sobe, está bon tempo. Entón, un quería segar o pan, o centeo,
E ia á casa don Pepito, pero don Pepito sempre estaba na consulta, por ali. Entón preguntaba a muller, e logo como lle anda hoxe o aparato a don Pepito? E decía a muller, ai, ainda che yo mirei a mañá, estaba che baixiño de todo. Entón, nese caso, non se podía segar. Pero outras veces decían, e logo o aparato don Petito, ai, mira, mireiche yo ante a noite, estábache para arriba de todo, estábache moi alto. E ainda che yo volví mirar a mañá e seguía así, sega ou me sega. A ciencia. Ya había unha terceira posibilidad, Trixa, que era, pois non che sei, subir non che sobe moito, baixar tampouco, non che vexo ningún arte. Tempo inestable. O aparato de don Pepito, que sei que era un médico moi bo, que cando ían a casa e vía que había necesidade, non cobraba e deixaba as medicinas. Ah, mira ti. O aparato de don Pepito. O aparato de don Pepito. Moi ben, Anxo Guerra, sí, gran E médico. logo Que falta de rir. aquel argentino falando da chuve. Allá non llueve como acá. E dillo paisano, entón que chove para arriba ou que carallo. Farruco esta noite está no lugar. Ademais de contarnos as súas paveradas, vainos facer de Cicerone pola comarca de Santiago. Isto dentro de 3 minutos ou 4 que... 3 minutos volvemos de publicidade. Profe, moitas grazas, Moitas grazas. Fantástico como sempre.